das árbores non todo é xogar. É que me gusta tanto que veñan a facer os niños de súas crías nas miñas polas e xogar con eles. Claro, muller, iso tamén me gusta a mí. Pero para que sexa posible, tes que aprender a coidarte. Senón os paxariños non terán polas onde facer os seus niños. E que podo facer, árbore bella? Aprender a defenderte dos perigos que acechan a nosa especie. Pero estamos en perigo. Ti non te decatas porque ainda eres unha árbore nova. Pero eu xa teño moitos anos. Cantos, cantos, cantos! Es curiosa, Moito, moito, moito! Está ben, direito os anos que teño. Cantos, cantos, cantos! Outra vez, que queda? Teño 530 anos. Vaya, son moitos! Moitísimos. En todos estos anos vin como a maldade ia apoderándose da humanidade. Agora temos que estar máis atentas que nunca, pois aumentaron os perigos para a nosa supervivencia. Claro, refíreste a que xa non hai cambios de estación e que cada vez hai máis tregoadas e riadas e secas. Iso é certo. O ceo revírase contra os que lle fan mal. Algún lóstrego pode provocar un incendio e as riadas, o medre dos ríos e as inundacións. E coa seca. Ai, nada medra en terra seca. Por non falar de outros peligros que nos arrodean. De que falas? Da escritora fumeteira, por exemplo. A escritora fometeira? Sí, E quen ven sendo? unha individua moi contradictoria, moi rara, verás. Os escritores e as escritoras falan moi ben de nós nas súas novelas e nos seus contos. A escritora fumeteira di que hai que protexernos e coidarnos. Pero logo ven fumar ao monte. Por eso che digo que é moi rara. Nunca tal vin. Oh, pois mira, vas ter sorte e se chega. Coñezo-a dende hai anos. Ti fica atenta a ver que é o que fai. Leva un caderno na man. É onde anota todo o que se lle ocorre e o que observa. Se cadra está escribindo sobre nós. Que emocionante! Non creas. Moitos e moitas escribiron sobre min e non me sirveu de gran cousa. Este sitio está ben. Mentes. Se sais nunha novela, convertiste en alguén famoso. Nós case nunca somos as protagonistas das súas historias. Oh, oh. Mira, acaba de acender outro cigarro. Sí, esta fuma máis que escribe. Por iso chama de escritora fumeteira. Pobre, dame mágoa. Imos pegarlle un susto para que deixe de fumar. Ai, que a gusto estou fumando nesta fraga. Ai, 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 ai. Que torpe. Teño que saber onde me poño. Esta árbore ten unhas polas moi bellas. Mellor sento xunto a esta que é máis nova. E así podo fumar o meu cigarro sen perigo. Será trosma. O perigo es ti, muller, o perigo es ti. Ah, Sí que trosma, sí. Mira, aí está fumando como se nada. Veña, dalle un susto coa pola. Eu? Claro, tes que aprender a defenderte. Verdade, nenos e nenas? Sí. Ten que aprender, non si? Veña. Pero, este se decata de que fumeu. Non, iso non vai pasar.
Sempre pensan que é o vento que move as nosas bolas. Como non saben que nos pensamos, Oi, non saben que pensamos. nin que pensamos, nin que sentimos. Que ignorante. Veña, pégalle un susto. Nenos e nenas, imos animala. Que asuste, que asuste, que asuste, Outra vez. Cando unha está tan tranquila, fumando un cigarro, erguese o vento e non hai maneira. E mentres non apareza xente, todo vai ben. Odio que me molesten cando escribo. E máis aínda, cando estou fumando un pitillo no corazón da fraga. Ai, non hai cousa máis pracenteira que fumar un pito no medio da fraga. Vaya, outra vez fumando na fraga. Pero será posible que non aprenda, Luisa? Foi sen querer. Estaba eu tan entusiasmada, leda, felizmente relaxada, inspirándome aquí na fraga, vendo pasar os animais, inspirándome na natureza, nas plantas, nas árbores que Que é un perigo público verte fumando na fraga. É unha barbaridade. eu sempre apago os meus cigarros. Mentes máis que falas. Pois falar aínda fala. Daquela aínda mente máis. És un perigo público, Luisa. Non sei o que imos facer contigo. Eu son ecoloxista. Si, de boca para fora. Estamos che chamando a atención e segues a fumar. Ai, perdón. Tirouno, chan! Tirouno, chan! Tirouno! Ao chan! Ai, perdón, foi sin querer. É que eu, non sei, estaba tan entusiasmada que me gustaba estar aquí recreándome na fraga e ademais respirando o aire puro. Ai, Señora, Mira. recolla o pitillo, por favor. O falar non ten cancelas. Es unha barbaridade. Un perigo para a natureza. Recolle agora mesmo o cigarro e dámolo. Xa está, xefe, xa está. Moi ben. Esta é unha prova contra ti. ai, outra multa non. Se aquí, xa está ben. 500 euros. Pero se sempre eran 50. Por reincidente. É que o tes aborrecido. Ti cala, mocoso. A ver se te multo por insulto a autoridade. Moi ben, rapaz, moi ben. Fixéchelo moi ben. E pensar que escribes libros para nenos e nenas. Un día voulles contar como és. E xa verás que bonito, xa verás. Ai, non. Xaquín, non, por favor. Os nenos adóranme. Non podería vivir sin eles. E ademais, se non compran os meus contos, como podería pagar as vosas multas? Anda, deixa de suplicar que me amolas. Paga a multa e que non te volvamos ver fumando no corazón da fraga. Sí. Marcho. Non te preocupes. Adeus. Marcha, marcha, e vai pola sombra, desastre, que és un desastre. Fora! Tanto fumar para facerse interesante e logo... Falsos intelectuais. Moi ben feito, Xaquín, ben feito. Hola! Hola, debe de verte. Pero con quen fala? Vai,
E o noso amigo Xaquín, o axente medioambiental. E este é o meu axudante Fernando. El aínda non sabe falar coas árbores. Pero con quen fala? Coas árbores, coas miñas amigas, as árbores. Ah, que gracioso. Coas árbores. Claro. Será mentireiro. Este seguro que non aprende a falar con nós na vida. Todo se andará, Xaquín é moi paciente, acabará ensinándolle. Mira, para falar coas árbores, antes tes que demostrarlle que és o seu amigo e despois tes que facer algo por elas. Pero que simpático, que humorístico. Cara, parvo. Por aí, ven o porcallando Manuel. A ver. Oh, e por ali, a boa de Adrián. Atento a todo. Esta é unha misión para ti. Misión para Fernando. A ver que podes facer. ¡Alabou! ¡Ao momento! Preparado estou. Este estará preparado para algo. Pois imos ver. Nós imos a lucar desde aquí. A ver que fa. Señor, podería... Que queren? Só quería preguntarlle se... Preguntar. Mire que non teño moito tempo. Teño que acabar de limpar os dentes con este carabullín. E iso ten a súa esencia. Xa non o dubido, claro. Eu son Adriana e... Ai, non. Presentacións non. Ademais, non quero darlle a mal, porque teño as uñas moi sucias. E os dedos pringados co resto do churrasco. Xa, que complicado. Que complicado nada. Complicada este que te leas máis co baile dunha buxaina. Pero imos ver, rapaza, ti que é o que queres saber? Pois é, o que quero preguntarle se hai por aquí algún contedor de lixo, porque teño unhas bolsas que arroxar, bueno... Trai para cá. Non, Llama as bolsillas, llama. non fai falla, xa podo arroxalas, non fai Ti ves o falla. río? Sí, señor. Pois xa está! Aló, van a ver. Pero que fai? Botar as bolsiñas no río. Pero iso non se pode facer. Mira, moza, non me quentes a cachola. Este río levou a merda do meu pai, do meu avó e de toda a miña familia durante séculos. Non vai levar a túa? O mellor ti pensas que és moi especial. Non sei. Pois este río aprenderá a levar a merda dos meus fillos, dos meus netos e tamén a túa. Alto aí, malandrín! Quen ousa chamarme así? Eu, o axente da Fraga. E repito, es un malandrín e un porcallán. Admitamos o segundo, pero o primeiro nunca. Bueno, abonda de tanta dignidade. Esta é a multa que tes que pagar por botar bolsas de lixo ao río. Que collera!
Eu teño as mans moi sucias, moi sucias, moi sucias. Moi sucias. Alto aí, malandrín! Onde va? Listillo! Colla a multa! Moi ben, rapaz, moi ben. A este xo acompaño eu ao concello para que pague a multa. Ti, segue vixiando. Señor, sí, señor. Bueno, tampouco te me emociones agora, Moitas grazas. Va, tampouco foi para tanto. Sí que foi. Bueno, muller, non te vayas a emocionar agora. Que parvo. Iso que parvo. Quen falou? Pero que dis? Nada. Cousas miñas. Vaya, parece que xa nos escoita. Sí, parece que xa pode entendernos. Pero... Outra vez. Pero que pasa? Non escoitas unhas voces. Non, só a túa. Ben bonita, por certo. Gracias. Ei, Fernando! Somos nós, as árboles! As árbores! Oh. Daquela... Iso é, daquela xa podes entender a nosa lingua. Hola? Hola! Hola! Oh, que divertido! É fantástico! Pero que é fantástico, que é divertido. Pois... Nada. Cousas miñas. E aínda non pode escoitarnos. Para que poda entender a nosa lingua, ten que defender a fraga 2 ou 3 veces, como fixeches ti. Ela ten bo corazón, seguro que asiña tamén nos ouvirá. Ei, atentos! Ben xente. Que vían facer? Ai, moito me temo que non traen boas intencións. Somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Comemos, bebemos, a papá. Somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Sentamos, todas a papá. Somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Paparotas, paparotas a papá. Paparotas, paparotas que por fin somos as barbacoas, somos as barbacoas, somos as barbacoas. Veña, poñede aquí as cousas. Xa vou. É que hoxe trouxemos a grella grande. Eu trouxen o carbón e o lume. Teño mistos. As gallas, miren como Vai a vida. Non hai acouro. Deixa quen que non regresa. Tranquilo, estou eu aquí contigo. Moitas grazas. Imos cortar unhas polas desa árbore. Así prenderá millor. A mí non me corta ninguén nada. Deixa o árbore, animal. Trouxen gasolina. Gasolina, sí, así arderá o momento. Un momento! Que pasou agora? Como que agora? Se ainda non dixen nada. Tanto ten, total, non nos iba a gustar, seguro. Son o novo axente forestal. E teño que advertirvos que está completamente prohibido utilizar gasolina na fraga. Pero, home, únete á festa. Mira, trouxemos unhos chouriciños moi riquiños. Mira, con tal rico que se cae. Mira que rico.
Mete un garaco de empanada, para ir abrindo boca. A vida non só é comer. E logo ti, que pensas ca boca? Abonda! Xa está ben. O que di Fernando é certo. Non se pode andar con gasolina na fraga. E menos facer grelladas na tempada de verán. Que tempada de risco. Fernando, o que di é certo. Fernando, que confianzas. Sí, coñecémonos dende fai. 10 minutos. Fernando, que espilido, Fernando. Sí, espilido, sí, pero non parvo. Non me ides enlear. Entregademe a gasolina. Au! Tío, que estuvimos toda a semana preparando esta festa para que veñas ti agora co conto da gasolina. Non. Terei que poñervos unha multa. Iso, unha multa. Pois, ti como te chamas? Eu, Adriana, Pois, como sigues metiéndote donde non te chaman, Adriana, vai che caer unha lavazada de campeonato. Es unha barrallas. Calo peteiro, subela. O que? Silencio, así non hai quen cubra a multa. Bueno, tú escribe, despois xa veremos a ver quen paga. Pois ides pagar vos. Xa vos coñezo eu doutras falcatruadas. A gasolina queda recadada. Recolle aí. E agora arreando. Queres a grellada fora daqui xa? Veña, fora! Arreando! Fora! Fora xa! Veña! Menos mal que chegou vostede, señor Xaquín. Eran moi teimudas. Certo. Xente que está. Moi ben, Xaquín, non perdiches facultades, estás potente. Anda, que un xa vai indo vello. Fostes todos moi valentes enfrontando vos a esas bestas. Bueno, tampouco foi para tanto. Fernando! Que pasa? Que escoito as árbores! Escoito as árbores! Claro, é natural, xa nos defendiche en 2 ocasións. E cando alguén nos defende 2 ou 3 veces, xa nos entende, escoita. Que fantástico! Que divertido! Marcho correndo. Pero onde vas? A contarlo ás miñas amigas. Non, as tuas amigas non fagas así, que xente vai pensar que estás tola. É certo, ninguén te creerá. Sí, rirán de ti se lles dis que podes falar coas árbores. Hai que ver canto sabes, Árbore Nova. Aprendín de vostede, árbore bella. A min gustaríame que quedases. Ai, gracias, Fernando. Sabedes que vos digo? No. Que me parece unha magnífica idea. Nunca vos dixen nada, pero chegou o momento de facelo. Que ocorre, Xaquín? Non me asustes. Non é nada malo, muller. O que pasa é que eu xa vai indo algo vello e necesita que alguén ocupe o meu posto. E aquí Fernando xa está preparado. E ademais, parece que lle saiu unha axudante moi lista. É vizosa. Sí, moi lista e moi vistosa, eso xa sabemos, pero seredes capaces de cuidar da fraga xuntos. Eu encantado. Pero ela aínda non dixo nada. É que eu estou abraiada. Eu viña aquí a tirar unhas bolsas de lixo. E agora vou a ser a nova xente medioambiental. É un cambio moi gordo, non? Sí que o é, pero os árbores confiamos en ti. Xa vimos que és valente e decidida. Entón, acepta. Sí, claro. Pois veña aquí. Veña. Dígame, don Xaquín. Bom, aquí tens agora. Aquí o asubío. E aquí o caderno das multas. Agora xa és
a nova axente medioambiental. Que ilusión, estou desexando comezar. Adeus, Fernando. Adeus. Agora, a seguridade do corazón de Fraga queda nas túas mans. É unha responsabilidade moi grande. Tranquilo, tranquilo, sei que o farás ben. Ánimo, Fernando, ánimo. Ai, vou ter saudade de vos. E nos de ti, son moitos anos xuntos. E agora que vas facer? Pois cuidar das flores do meu xardín e dun bonsai que xa foi do meu avó. Ademais, tiño un cactus que necesita das miñas atencións. Estarei moi ocupado. Adeus, amigas. Adeus, Fernando. Ata pronto. Adeus, aquí. Adeus, aquí. Adeus. Luisa. Pero como, muller? Outra vez fumando? Non, mirade, é un cigarro deses falsos, non ves? Eses que merquei na farmacia para deixar de fumar. Ah, menos mal, que susto. A partir de agora, virei a Fraga para respirar o aire limpo e puro. Quero devolverlle a Fraga todo o bo que ela me dá. É verdade o que eu escoitei, nenos. Pois si, xa aquí. Quero decir, señora xente medioambiental, Chames aquí, muller. As persoas que coidan da Fraga son as miñas amigas. Nos imos defender, os pelos malvados, piromanos e fumeteiros, eles serán expulsados. Non imos consentir que fagan papalladas, que boten sorrido e outras papalladas. Se insisten en facelo, levarán unha patada e unha boa multa chegará ás súas casas. Se insisten en facelo, levarán unha patada e unha boa multa chegará ás súas casas. Nos imos defender, os quietos malvados, piromanos e fumeteiros, eles serán expulsados. Se insisten en facelo, levarán unha patada e unha boa multa chegará ás súas casas. Non imos consentir que fagan papalladas, que boten sorrido e
Gracias, alcaldesa corrupta. E os nosos nenos e nenas saben o que é ser un corrupto? Iso. Que é ser un corrupto? A ver... A ver... Moi listiños. Pois sí, é facer trampa ou enganar a alguén para conseguir un beneficio. Son delitos que cometen os empresarios, os servidores públicos que se aproveita do seu cargo e do seu poder para conseguir un beneficio de forma secreta. Encántame a corrupción. Corruptos hai nos amorelos. Pero non todos son tan malvados como a nós. E que quere, empresario? Benvida a esta reunión polo progreso da vida. Encantada. De que se trata? Quero construir unha fábrica no medio da Fraga. E antes temos que queimalo todo. Fantástico! Eu teño un amigo pirómano, un incendiario, vaya. Está disposto a todo. Esta é a actitud. Pero non che vais a ir gratis. Naturalmente. Por suposto. Que gran consello tenes. Viva a alcaldesa! Viva eu! Viva a maldade! Viva! Somos corruptos y por robar. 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 Moita
E que dicían? Veredes, escoitamos como dicían que ian queimar a fraga para facer unha fábrica e así gañar un monte de cartos. Ai, que imos facer? Hai que collelos coas mans na masa. Iso. Temos que agardar que veñan ver a fraga e gravar todo o que din. Así teremos unha proba para detelos e levalos diante da xustiza. Moi ben pensado, Fernando. Pensan que ninguén sabe o que planean, pero están moi trabucados. Escoito voces. Se cadra son eles. Eu tamén as escoito. Imos agocharnos e gravaremos todo. Xa estamos aquí. Que? Non che parece bonito? Sí, certo é que é unha fraga moi bonita. Pero non sexas pusilánime, empresario. Digo, e refírome a que un espazo bonito para facer a fábrica que planeamos. Claro. Deixeme levar pola emoción. Perdone. Disculpe. A fábrica é un campo de gol, porque aquí hai espazo para todo. Niso leva razón. Sobre o reparto dos cartiños, imos a partes iguales, non? Ben, como alcaldesa que son, creo que teño que levar máis. Moito máis. Pero, alcaldesa, iso non é justo. Home, fácil. Xustiza. Dis que xustiza. A xustiza non pinta nada aquí. Alto aí, mafiosos. Iso, non vos movades. Non sabedes quen somos, non? Non. Somos os novos axentes da fraga. Eu a mocosa de Adriana. Cosa. A mocosa de Adriana. A nova axudante do novo axente medioambiental. Que son eu, Mira. Fernando, encantado. Saca dai, que eu non lle dou a man calquera. Non me vas ter que dar unha man, senón as dúas, para que che poñas esposas. Temos gravado todo o que planeades facer na fraga. E ti onde crees que vas? Teño que ver unhas obras que estamos facendo nas aforas do pobo. Pois, esas obras van ter que esperar. Esas manciñas. Primeiro os carros. E ahora, así. Moi ben. Manciñas, por favor. Xa está. Levarémolos xunto a xusticia. De momento que agarden aquí. O importante é que a fraga está a salvo. Grazas, Fernando! A fraga está a salvo! Sí, viva! A fraga está a salvo! Viva! A fraga está a salvo! Nos imos defender, somos que os malvados, piromanos e fumeteros deixarán expulsados.
xa. Coa corrupción non hai quen poida. Ai, veña arreando, arreando. Oiches iso? Será certo que farán con noso que queiran? Ai, moito me temo que dependemos de se os seres humanos queren coidar e protexer a natureza e a fraga. Imos preguntarlle a rapazada. Queredes coidar e protexer a fraga connosco? Sí! Veña!